Apertura a esta grande celebración. En nas costas, o monumento cívico máis importante da cidade da Coruña, o monumento ao poeta Curros Enríquez. Todos os estudos lingüísticos din que esta é a gran capital da lingua galega, a cidade, en números absolutos, co maior número de galego falantes. Sin embargo, estamos tidos, estamos apuntados, temos ese tópico de que ninguén fala galego e baixamos a cabeza. Ergamos os corazóns e vivamos ese espírito do Manifesto Mareante 1882. Xa sabedes, Curros Enríquez, escritor de Celanova, que chegou á Coruña fuxindo do oscurantismo do bispo de Ourense, aquel que denunciara, que excomulgara un dos seus libros, aquel poema que decía: se este é o mundo que fixen, falaba Deus, que o debo me levo. Diante de tanta escuridade, atopou a luz na Coruña. Luciano Puga foi o abogado que conseguiu anular ese proceso, que saíse, que fose arquivado. Luciano Puga, o pai do famoso Picadillo, o pai da famosa Mariquiña, do poema Dun adeus a Mariquiña. Toda a cidade adoptou a Curros como poeta, ata convertelo no escritor por excelencia da cidade. Aquí foi coroado como poeta no Teatro Taboada Expo, que agora ocupa a Rosalía de Castro no seu retorno de Cuba en 1904. E como sabedes, o seu enterro multitudinario foi a manifestación de dor máis importante de toda a cidade. A estatua, o monumento da Solei, a Curros Enríquez, nos está a contar moitas cousas. Ese tempo de luz, esa famosa Coruña liberal, que logo se fixo libertaria, ese tempo no que Cuba, como decía Xeración Nós, estaba moito máis próxima da Coruña que a cidade de Madrid. Para reivindicar ese espírito, que o seu vencello coa Cova Céltica, cedo a palabra a Pedro Vilariño, gaiteiro. Hola, hola, sí. Moi boa. Pega un pouquiño. Sí, máis volumen. Ahora sí. Bueno, no, xa creo que aquí me coñecedes todos, esta gran multitude. Veño en representación da Cova Céltica, que abrimos as portas a Xurxo e aos Tres Pebóns e aos Vicentes Elviña e a todo o mundo que quera facer cultura nesta cidade, porque a Cova Céltica naceu xa hai máis dun século coa idea, un grupo coa idea de rexenerar tanto a cultura galega como a lingua, no cual Manuel Murguía, cal temos aquí o seu monumento, o Curros Enríquez tamén estaba, Manuel Murguía un deles, estaba nese grupo, un grupo que lle empezaron a chamaban, a apodo de mofa, la Cueva Céltica, polo seu reivindicativo de celtismo. E eles colleron eso como bandeira e chamaron a Cova Céltica. E de aí vén o nome do noso local, que se intenta un pouco recoller ese eido que empezou o xermolo que fixeron esta xente. Nada máis, aquí estamos os Vicentes de Elviña, os tres cebóns, e vamos a reivindicar a nosa lingua a toda costa. Falou Pedro, falou ben. Este mes de maio é o mes das flores. Esas palmas, dices para o carnaval. Este mes de maio é o mes das flores, cando os namorados deixan de os seus amores. Este mes de maio é o mes das flores, cando os namorados deixan de os seus amores. Seguindo o costume do ano pasado, aquí vimos todos, vimos a cantar o maio. Seguindo o costume do ano pasado, aquí vimos todos, vimos a cantar o maio. Grazas, Vicentes. Esa tradición a dos maios, neste caso, aquel que recolleu Pablo Quintana, vizosa en moitas partes do país, en Redondela, en Ourense, en Pontevedra. Tamén se cantaron maios na Coruña, e así o reivindica o pai de Fran Rey. Temos que investigar entre os veteranos da cidade vella, que nos falen desa tradición. En fin, inda que chova, o triunfo da luz, o triunfo da primavera, e tamén para nós o triunfo e o futuro da lingua galega.